Tendo en conta que a prerrogativa do presidente da Xunta é a que... Os que preceden a pleno, damos ro... das disposicións reglamentarias e esta súa presencia nesta sala. Ben, como saben, como decía, que esa é unha competencia explícita do presidente da Xunta, e todas as competencias que teñen atribuídos tanto o presidente como os órganos colexiados de goberno de Galicia teñen sempre que exercerse de acordo co interese xeral. E que tanto o presidente como o secretario xeral do partido teñen dito que, evidentemente, non van facer uso dunha posibilidade que a legislación lle outorga ao presidente, que é a de convocar eleccións, para tomar vantaxe partidaria ou política, e que agora o que toca e que o que corresponde é traballar. E, lóxicamente, eu coincido con que o que toca agora é traballar, coordinarse co Estado para conseguir sentar as bases dunha recuperación económica no peor momento da historia da democracia, porque, como vostedes saben, a situación e as decisións que se están a adoptar tanto no seo da Unión Europea como as que se van a ter que adoptar a nivel do noso país, de España, e, evidentemente, as consecuencias que iso vai ter sobre o conxunto das comunidades autónomas son o suficientemente importantes como para que agora o único ao que se teña que prestar atención é iso.